Preto de 200 nenos e nenas do Colesio Grupo de Ribeira visitaron entre onteos o Centro Cultural Lustres Rivas para contemplar a exposición Elas, ofrecida por Aurora Marco e oito pintoras galegas como un alegato contra a violencia de xénero. No Centro Cultural escoitaron as explicacións do técnico de Cultura Unai González e mesmo participaron activamente dun diálogo. Elas é unha iniciativa da Asociación Barbantia e Editorial Asanela en colaboración co Concello de Ribeira que xira en torno ao ambicioso e esmerado libro do mesmo título escrito por Aurora Marco en torno á biografía de 400 mulleres galegas así como as obras pictóricas que sobre o mundo feminino realizaron varias creadoras Chelo Rodríguez, Elaba Carballo, Irene Silva Siraldez, María Manuela, María Jesús Díaz Sabela Arias Castro e Vanessa Lodeiro A mostra recibirá ademais nos vindeiros días outros dous grupos: o mércores 50 rapaces do IES número 1 e o sábado 50 rapaces de sexto de primaria do Ceio grupo. A exposición rematará o vindeiro sábado 26 de decembro, incluído é que o horario de visitas é de luns a venres de 10 a 2 e de 7 a 9 e os sábados de 11 a 2 e de 7 a 9. A entrada é gratuita.